O Grupo Parlamentario de Marea, a través da súa vicevoceira Carmen Santos, ven de presentar unha proposición non de lei no Parlamento na que se insta a defender ante o Ministerio a adopción dun plan propio de xestión da sardiña ibérica. Dende En Marea aluden á preocupación coa que está a vivir o sector o proceso de adopción de medidas que afecten o plan de xestión desta especie e as decisións que pretende introducir a Unión Europea. Para a formación esta pescaría é fundamental, na que traballan varios segmentos da flota de Galicia, especialmente nas rías de Arousa e Vigo, afectando de forma moi considerable os máis de 400 barcos que manteñen o xeito no seu Permex. Por esta razón, En Marea reclama que a arte do xeito deberá manterse fora das cotas do plan de explotación da sardiña ibérica, pola súa pouca relevancia relativa e escaso impacto que sobre os stock da sardiña ten a utilización desta arte tradicional. Así consideran preciso exercer as condicións de autogoberno de Galicia e elaborar un plan propio de xestión da sardiña en augas interiores, que contemple, entre outras cuestións, un reparto xusto da cota en relación cos postos de traballo que xera por tonelada descargada, e iniciar os estudos científicos que permitan establecer unha unidade de xestión independente para a sardiña das costas galegas e o norte de Portugal.